Son a administración e na asignación de activos procedentes das entidades nacionalizadas, como pode ser Bankia, Cataluña Bank, Nova Galicia Banco, Banco Gallego, Banco Valencia, en fin, todos estes que, ao final, tuveron que ser saneados polo goberno. O Capital Social da SAEB está aportado en un 55% por entidades privadas, empresas privadas ou fondos de inversión, en un 45% por los fondos de reestructuración y relación bancaria, o sea, por gastos de grupos, que debe ser de fondo. La entidad tiene un plazo de 15 años para cumplir su principal objetivo, culminar el proceso de esa inversión. Resumiendo, tiene 15 años para deshacerse de todos los sistemas. Ahora mismo, entre los inversores privados que ten a SAEB, curiosamente están o Santander, CaixaBank, Banco Sabadell, Popular, Cucha, Ibercaja, Banquite, total son 14 bancos. Hay los bancos extranjeros, que Deutsche Bank e Barclays Bank, as eléctricas, Iberdrola, as aseguradoras Mafre, Nuda de Leña, Catalán Occidente. Se queréis contrastar estos datos, básicamente son a maioría das empresas que están no IBEX 35. Se analizásemos un poquinho máis sobre as empresas realmente que provocaron de algún modo esta crisis e que curiosamente tamén están metidas en outros temas de financiamento ilegal e de tipo de causas. Con respecto ao tema da SAEB, quería facer un pequeno detalle. A súa presidenta, que se chama Belén Romana, non sei se coñeceros ou son o nome, é unha persoa que agora mesmo é vista, trabalhando na presidenta da SAEB. Para un fondo que realmente está sostido en unha parte indexante con fondos nacionales, pues se contemplen este tipo de saldos e asuras. E bueno, se nos parece, ya sabes que es unha pregunta con respecto a SAEB, que creo que quedou bastante claro o que é. Podemos facer un poquinho as estadísticas que ahora mismo en Galicia no tema de vivenda, se nos parece. Como apuntaba Olga anteriormente, aquilo que dicía de que a vivenda nunca baixa, a vivenda sempre sube, é un valor fixo, inverte en vivenda. Bueno, pois a realidade é de contrario, vamos a falar un poquinho daqui de Galicia. Según os últimos datos que temos estadísticos do Instituto Galego de Estadística, dice que a vivenda libre costará a finales de este ano a metade do que costaba unha vivenda no 2007. Esa é a verdade. A vivenda ahora mismo está baixando, pero de forma, digamos que a unha velocidade variable. A caída que queda ahora mismo interanual anda en torno ao 12,8%. No segundo trimestre deste ano está baixando un 10,6 menos que no segundo trimestre do mesmo ano do 2012. Como sabedes, ahora mismo hai un fenómeno nas cidades moi curioso que se chama das ventanas fechadas ou as persianas baixadas. Hay un montón de vivenda baleira, agora mesmo, sen ocupación, en concreto, en Galicia temos 299.396 vivendas baleiras, agora mesmo. Temos unha poboación de 2.763.499 persoas, o sea que podes facer os resumos a concertas que hai, e temos unha tasa de paro do 22,4% en todo o país. Curiosamente, ainda despois da burbulla inmobiliaria que se instalou no ano 2008, máis ou menos, no ano 2012, e ata agora mesmo, construíronse en Galicia 6.103 vivendas, das cales, curiosamente, solo 660 foron vivenda protegida. O resto foron todo vivenda privada, promoción privada. Ahora mesmo, Fomento computa que nas 4 provincias, en vivenda hai entre 7.460 vivendas que non atopa o comprador. Esta é unha cifra real, porque curiosamente agora mesmo a falta de cifras oficiais que acabo de uso ahora mesmo 290.000, baraxadas que quedan 250.000 casas en toda Galicia, tanto en entorno das cidades como en entorno rural, que están completamente baleiras e son habitables. O sea, aquí non están todas as vivendas que digamos estarían en situación de ruina ou en situación de non habitabilidade.
estadísticas publicidades que teñen máis vivendas baleiras están en A Coruña con 101.717, en Lugo con 38.884 e en Ourense con 38.063 vivendas. En la provincia de Pontevedra tenemos 73.632 vivendas vacías. Curiosamente, o tema das vivendas non só de que estén esas vivendas baleiras non é só porque non haxa compradores baleras, senón tamén hai varias causas, aparte dos desafizamentos, de moita xente que están desafizando, están os casos da emigración por falta de emprego. Hai xente que, como non ten emprego, é obligada, digamos, que a sair das súas cidades, das súas vidas, e a buscar traballo fora, por lo tanto, é a súa vivienda vacía. Hai outros casos como a reagrupación familiar, xente que vive de aluguel, ou xente que en hipoteca non pode facer frente a ela, non pode facer frente a aluguel, que volve ás casas dos seus pais, dos seus mans ou do seu entorno familiar. Por tanto, tamén deixa unha vivienda baleira. E despois temos outro caso tamén moi curioso que é, digamos, que o despoboamento no rural. E tamén unha cousa bastante curiosa. Ahora mismo se está falando de separar a xente viña no rural nas cidades, ahora xente se non viña nas cidades, se viña directamente. Por lo tanto, tamén unha cousa de despoboación dese entorno. Nas estadísticas de Vigo, que digamos que son as que máis poden interesar agora mesmo, en Vigo ahora mesmo temos unha poboación de 297.355 personas habitantes. Temos un paro a día de hoxe de 33.422. E temos un total de vivendas baleiras de 18.588 vivendas. Solo Vigo. Podemos dar precios do metro cuadrado de ahora mesmo de vivenda, que digo que anda en torno aos 1.484,1 euros. Curiosamente, fai 2 anos, a cifra que tiña o metro cuadrado de vivenda de solo urbanizada en Vigo era de 2.002,7 euros. O sea, falamos de unha cuarta parte máis de valor. Esta cifra de 1.484 sigue baixando. E seguirá baixando seguramente a cifras en torno aos 1.100 euros aproximadamente que estaban no ano 2007. En Vigo, en concreto, os deseosos das vías que xa non poden pagar os seus pisos non só disminuíron, senón que dende suyo o seu ritmo acelerouse. O sea, de acelerouse moito máis. A pesar das múltiples peticións que facemos pois, a PA e outros colectivos cidadanos para que os barcos aplican a dación en pago, os desafitamentos por a normativa xeral. Os bancos financieros de Vigo presentaron desde suyo unha cifra récord de demandas de execución hipotecaria. Parece que se entrou a presa nese intre e empezaron a presentar demandas dos ciudadanos. Desde xaneiro registraron 210 demandas de execución hipotecaria. Falamos de aquí de Vigo. Unha cifra que é o 18,6% superior a de hoy en ano. En agosto do 2011 habíanse presentado 177 demandas de execución hipotecaria. Estas cifras son a día de hoxe, o sea, 33 menos que a data que vimos anos. Esta avalancha de novos pleitos corresponde pues, que os 2 últimos meses, o que significa que as entidades crediticias empezaron a apretar as puertas. Algúns xeitos hipotecados que non pagaron desde xaneiro desde marzo. Os bancos aguantaron ata que non puderon máis e iso engádese o aumento de despido, normalmente. Según va ligado ao tema desamplificado, va ligado ao tema do mismo que o desemprego, ou, no mellor dos casos, digo mellor, por a que ten emprego, a precariedade que ten ese posto de traballo. A vivenda é o último que se deixa pagar, pero agora sempre se non te dinheiro para pagar. Nos aguantamos a queremos pagar hipoteca, para hacer frente a hipoteca, para hacer frente pues, tamén ao aluguer, pero en ese momento la situación es hostil. Hay gente que tienes que dar carros para poder comer, tanto menos para poder frente a la hipoteca. Realmente es una situación dramática. Pues ahora tengo una escala de falta de pagamentos que ten que ver pues, con la crisis e con a segunda recesión que para el Vigo. En 2011 había 29.946 personas no paro, solo que las cifras que dimos antes fueron de 33.000. O sea, hubo un disparo de desempleo, pero bestial. Os subsidios esgotados, la
maioría dos casos, hai familias que quedan en paro progresivamente, que van entrando un membro da familia, outro membro, en caso de parexas, matrimonios, incluso pois hai xente que o seu fillo tamén estaba juntando unha mami que tamén queda en situación de desemprego, acaba o paro, acaban os subsidios, os aforros escótanse e cada día máis dificultades para pagar un piso das que tuveron na época que era suposta de bonanza que nos vendían. Entón, logo damos o número de demandas parecía que había tocado o teito e que se había estabilizado, que non había demandas, que todo máis o menos estaba equilibrado, a xente, pois, sabe que digamos un pouco de frente, pero a realidade é que non. Se as reclamacións por falta de pagamento das contas seguisen o mismo ritmo de 30 por mes, a finais de ano, os juzgados de primeira instancia tramitarían 330 demandas. O cal sería unha cifra máis elevada que a legal anterior. E o aumento de falta de pagamentos parece asegurado se se ten a subida de tasa de morosidade que afecta as entidades financieras que pasou do 7% en suyo con 9%. Unha vez que isto vai en aumento. O sea, a morosidade vai aumentar. Os impagos de hipotecas ou de créditos van aumentar as entidades financieras. Hai outros datos tamén que pasan atrás a más en vivo. A Oficina de Notificacións, os juzgados, entregou 170 horas de desafiamento neste segundo trimestre. O segundo trimestre deste ano. Se carga 7 menos que hai máis antes, pero comunicou 50 embargos máis amorosos por falta de pagamentos de bens. O sea que a situación ahora mismo, que parecía que estaba estabilizada, pues está vendo que vai evolucionando cada peor. Pues ahora mismo, pues, lo que decíamos que parecía que esto estaba muy estabilizado, que aquí se acababa, que había habido otra vez de empleo o nada, totalmente mentira. A situación está empeorando día a día máis. E cada día, pues, habrá máis persoas, xa non son afectadas por o tema de non ter cargos para pagar unha hipoteca, se non terán afectados ni tan siquiera para comer. Non van a cargos ni para un tipo ni para comer, porque falábamos antes con todo o que eso significa unha familia que pode hacer fillos que non pode facerse cargo unha hipoteca, non pode facerse cargo dunha vivienda, por lo tanto, entraría en función a maquinaria dos padres e aos servicios sociales que ellas deberían a custodia dos nenos. Por lo cual, isto fue unha problema, bueno, empiezan a mejorar las viviendas de donde para casa, os seus fillos, os quitarán. Creo que lo fundamental en este tema es el tema de la dación en pago. O sea, creo que eso es la clave. O sea, porque aunque decís que, bueno, pues sí es verdad que la gente se beneficia de eso y dice que es para las viviendas, las empresas, pero el tema clave para mí no es eso. Bueno, que se han encargado viviendas que eran segundas viviendas extranjeras o que simplemente no podían seguir pagando. La clave está en la gente que tiene que pagar su vivienda, tiene que embarga, se la subastan de encima de lo prácticamente lo que había pedido. O sea, eso es lo que me interesa, ¿verdad? ¿Qué pasa? Que eso no tiene solución, que estaba aquí y no les ha resuelto ceder, que no podemos hacer nada, o sea, esa es la clave de la cuestión desde mi punto de vista. Sí, de hecho la reivindicación más grande de la paz, yo creo que todos la conocéis, que es la dación en pago, unida a la acción social. La dación en pago es fundamental que la consigamos y que la introduzcamos en la ley de financiación hipotecaria. El problema de ahora mismo es que, según las leyes en España, uno responde con todo su ser. O sea, yo me hago un préstamo hipotecario donde parece que tengo de garantía mi vivienda, pero no es cierto, porque hay unos artículos referidos de la ley hipotecaria que lo que vienen a decir es que, como deudor, tú respondes con todo lo tuyo. Entonces, si yo tengo un bien que me garantiza un préstamo, que me da un dinero por este bien que me lo valoró una tasadora, debiera ser justo que si yo no te lo puedo pagar el dinero que tú me prestaste para comprar esto, quédatelo y sáldame la deuda. Y es lo que se hace en muchos países. Entonces, en España eso no se consiente. Tenemos un problema mayor, es que el valor de tasación
el momento de subasta el valor de tasación de la vivienda ya está bajo. Pues